Boas tardes, Dani Castro, Rally San Froilán, bueno, vas a estrear aquí este 206, contanos, como foi este cambio? Bueno, o cambio, a ver, xa sempre me gustou conducir, non? Empecé con Fran, porque daquela as cousas tampouco non iban ben, traballo, esas cousas tal. Pero, bueno, sempre me gustou conducir. Co piloto tamén me gusta moito, ir con Fran paso moi ben e seguirei indo igual. Pero, bueno, adquirín este coche para facer unha carreiriña, dúas, o que se poida. Foche montando ti, bueno, levache bastante traballo para poñelo a punto, contanos un pouco como foi ese proceso. Bueno, o coche viña montado, un 206 do desafío, mellorei no nada, un peliño 4 tonterías, e pois si, por dentro, bueno, puxen un poquinho decente, si, traballei bastante nel, un coche de carreira sempre ten que estar curioso, inda que seña de carreiras. Algúnha carreira daqui a final de ano, xa que estades correndo aí o Nacional, tedes algunha do gallego que vayas a salir outra vez co este coche? Teño pensado, si se pode, salir en Santiago, sempre cando permita o Nacional con Fran, claro, tiña pensado, si se fai ao final, pois salir ali tamén. Pois nada, moitas gracias e sorte agora neste rally co este coche 206. Moi ben, moitas gracias a vos. Boas tardes, Pablo Fernández, o Rally San Froilán e, bueno, xogando vos aquí na Copa Cumo, que tal? Pois, ben, é o primeiro ano que vimos aquí e pois vamos a tomar bastante precaución, porque tal e como estamos ahora mismo, pois penso que hai que tomar precaucións, correr un pouquiño coa calculadora, falando en plata, ainda que creo que nos gustaría salir a taco, pero vamos a utilizar un pouquiño máis a cabeza desta vez. E a ver que pasa, a ver se nos acompaña a suerte, porque todos sabemos tamén como son os rallies, e a ver.
a ver que acabemos, puntuar, facer puntos e ojalá que non haya ningún imprevisto. máis que nada. Ves do sur do condado de facer, bueno, no Rally da Casa moi bo resultado, correndo moitísimo e agora, bueno, ves aquí, ves con ilusión aí en primeiro posto? Non, con ilusión sempre con ilusión sempre vamos a todos os rallies. Home, o primeiro posto aquí está moi difícil, porque igual que nos corrimos moito en casa e cada un corre na súa, aquí Castro dá penso que Guerreiro e xente de por aquí do alrededor penso que tamén vai correr. Creo que tal como temos nosa posición é unha tontería entrar o mellor en guerras que a nós ahora mesmo non nos influye moito. Nós vamos ir o noso a intentar acabar o rally e puntuar, que é o que máis nos interesa ahora mesmo. Bueno, sacando de casa, xa falando un pouco do tema de casa, pois saliu moi ben, foi un rally que non saliu moi ben, o coche portouse fenomenal, non deu un problema para nada e salíamos moi motivados, tamén tiñamos moita rabia contenida xa do cocido, de Noia, de Narón tampouco corremos moi a gusto polo tema dos frenos, etcétera, etcétera, xa había un pouco de rabia contenida e en casa botámosla toda fora e agora penso que tal e como estamos hai que utilizar xa a cabeza. Despois, si máis pa diante nos outros rallies se ve que bueno, que non saliran ben as cousas, pois habrá que salir a taco e a divertirse como nos gusta, non? Pois nada, moitas gracias e paso ben agora neste rally. A vos, gracias. 5, 4, 3, 2, 1, Boas tardes, Miguel Ángel Lago, Rally San Froilán e correndo aquí moi forte despois de, bueno, no sur do condado non saleiche, pero si estabas en Narón tamén facendo un gran papel. Sí, viñemos aquí que nos gusta este rally, bueno, temos presupuesto reducido e facemos carreiras sueltas ao ano. Que tal te estás atopando co coche, todo ben? Ben, todo moi ben, menos na segunda da mota rompeunos unha peza aí do barallaje do cambio e temos que facer todo en terceira, pero bueno, do resto o coche perfecto. Estás a gusto cos tramos, están che gustando, son tramos bastante rápidos de moita velocidade, que tal o pasas? Sí, teñen de todo, sucios, rápidos, lentos, ratoneros, amigos, sí, son moi bonitos, sí que me gustan. Vas a facer algunha proba máis daqui ao final do ano? Queríamos ir a Santiago, si todo acaba ben aquí, e se o presupuesto permite, queríamos facer Santiago.
Pois nada, moitas gracias e sorte agora pola tarde. Vale, moitas gracias a vosotros. Pueden seguir así.
Boas tardes, Lorenzo López, do Rally San Froilán. E, bueno, ahora apareceu a chuvia contra o final, que tal? Pois boa cousa, boa noticia. A auga, polo menos, xa non pasamos tanto calor. Aunque sei que os tramos están secos, supuestamente. A ver, non sei. Se non chove máis, pois aguantaránse máis ou menos. E o coche está se comportando neste rally todo ben ou hai algún problema? Levamos todo o día con problemas do cambio, do varillaje. Agora rompeu o taco do motor, non damos metido unha marcha nin que veña, bueno, o apuntador. Pero bueno, despois do resto, ben. Ahora seguirás a temporada, bueno, as cousas están bastante complicadas, a Copa está moi apretada para todo o mundo e vas a seguir facendo os rallies que quedan? E mentas teño opcións de quedar de primeiro, sí. Despois, se non, no momento que non tiñamos opcións, plantaremos, porque o presupuesto agotouse en Narón. Estamos estira, non hai moito máis xa por onde estirar. Pois nada, moitas gracias e sorte agora nos dous tramos que quedan. Pois moitas gracias a vos por entrevistarme e nada máis. Pois isto, pois a ver se para a siguiente nos sale algo mellor aínda. Gracias. A ti.